Hola a todos, hoxe imos a presentar un pequeno tutorial de como traballar con timeline de Read Write Think, que é unha aplicación para facer liñas do tempo, que neste caso nos servirá para facernos a liña do tempo de Idade dos Metais, vale? No curso de primeiro inglés. Ben, sabedes que é moi sinxela de utilizar, é certo que está en inglés, pero seguindo tantas instruccións que tenes aquí na aula virtual como as instruccións a través da aplicación, vai saber que moi fácil de utilizar e moi intuitivo. Ben, abrimos o enlace, de dereita abrimos unha pestaña para ter aquí situada. Neste caso vai a seleccionar a aplicación, timeline, e nos deixará poñer o noso nome e o proxecto, o nome do proxecto. Xa ponemos proceso global, e ya os metais. Vamos a comenzar. Aquí temos o niño do tempo, ao lado onde pulsemos, pois nos vai abrir unha ventaniña que nos dará de maneira, digamos que moi fácil de seguir, pois as instruccións para poder completar toda a nosa liña de tempo, os datos de cada un dos feitos históricos que andábamos nesta liña de tempo. Con clic, vale, llevamos o título, Calcolítico, vida de bronce, perdón, o cobre. Aquí en Short Description vamos a poñer a cronoloxía que vai ser que aparece aquí abaixo, vale, abaixo o título, neste caso aproximadamente 9.000 a 4.000 anos antes de Cristo. E logo facemos unha pequena descripción. Pois, primeira etapa da Idade dos Metais, na que se traballaba a técnica do martelado en filo. Sabes que sobre todo a utilización da forza e máis aínda da metalurxia con moldes, neste caso, fundindo en fornos, pois é especialmente a partir da Idade do Barro. Ben, neste caso vamos a deixar así como exemplo, vale? Podemos escoller unha imaxe para que nos apareza aquí abaixo despois unha imaxe que se responde ao calcolítico cobre. Eu xa teño as escollidas previamente, xa veredes, vale? Quedaríamos a escoller imaxe, vale saber que nos vai a levar neste caso a utilización destas imaxes, este lingote de cobre do Exeo, vale? Neste caso é X73, estamos aquí a autor, e logo utilizaremos para o bronce o seguinte exemplo, un caldero tipo de ceremonial, un caldero ceremonial, tipo simbólico, vale? Temos aquí o autor, un Yanán, e por último, pois, esta empeñadura da parada da Sierra, a chamación de la Sierra, vale? Subido neste caso por José Manuel Benito Álvarez. Moi ben, pois a fonte de Wikipedia, e seguimos, de acordo? Ben, lle daríamos todas as fallas de imaxe, eu iría directamente aos meus datos, vamos a esta imaxe rápidamente, eso, historia, e titulares, que están aquí estas imaxes, vale? Ben, pois vamos a pedir cobre, vamos a abrir, vamos a aceptar, e listo, vale? Seguimos aquí. Vimos a segunda etapa, por exemplo, ponemos Idade do Bronce, de acordo? Fixades, eu aquí teño exemplo feito xa que os presentei en clase de toda a prehistoria, de acordo? E neste caso, pois, sabes, Idade dos Metais, neolitismo, calcolítico, Idade do Bronce, Idade do Ferro, neolitismo con etapa de transición, e vamos a poner así, al bronce de 4.000 ao século originalmente 433, de acordo? Aquí, 4.000 a século 433. Moi ben, faríamos unha descripción, podemos utilizar a mesma que teño aquí, veis que me xenera o texto, vale? E a caracterizada polo desenvolvemento das actividades especificadas e das actividades comerciais. Por tanto, etapa de gran desenvolvemento comercial e clasificación das cidades.
o bronce vamos a tener o bronce de unha aliaxe, aliación en castellano, unha aliaxe de estaño de cobre, por eso en realidad antigua Galicia é un lugar moi visitado polas civilizacións máis avanzadas para conseguir estaño e logo poder facer esa aliación ou esa aliaxe que nos daba, pois, neste caso, este novo material que sería o bronce, de acordo? Ben, le daremos a aceptar neste caso e como vedes, ao non escoller a imaxe, vale, esa diferencia de escoller a imaxe non escollela, vou aplicar sobre outra vez, vedes? E vamos a añadir unha imaxe. Añadir entonces as imaxes e vamos a poner esta peza de bronce que temos aquí, un carácter simbólico, ou ritual, mellor dito, e aí está. E aí temos a ben, logo iríamos, pois, neste caso, a ida do ferro, que a última dos etapas da idade dos metais, cuidados de esa tecnoloxía, aproximadamente séculos V e IV, que podemos ir ao primeiro milenio, agora 1100 a.C., até o século IV do III, se sabe desta evolución, como dixemos en clase, depende dos sistemas que estemos, non? Entón, perdemos pois 1100 a.C., pois 500 do milenio, ao século III antes de Cristo, aproximadamente, luego estamos pois en plena idade, sabe? Estamos revisando outra vez, vale? Ahora todo o mesmo criterio que todos nos sempre de clase. 1100 ao século IV. Etapa máis recente de anos metais. Que se destacan xa grandes civilizacións culturales. En Mesopotamia, Egipto, Asia Oriental ou non sei de casa. Moi ben, debemos acertar, para que sabes, outra vez aparecería sin imaxe, pero podo rectificar, veño aquí, tecnoloxía, teño o título, vou sair a imaxe, xa teño escollido, vou a escoller este sin pedazo de botas, vale? Unha empuñadura de espada, subida con el centro por señor militar. Aceptar, imaxe, vamos a verificar, a ver, cuidado, centro, con ela, detalle, e damos a OK, e listo. Ben, pois aquí xa temos a nosa, xa temos elaborado o noso ese cronolóxico, liña do tempo e dos metais, a veces que non lleva moito, e aí vamos a finalizar, vale? Podo facer dúas cousas, se quero seguir traballando nel, o que fago é save graph, é dicir, salvar unha especie de borrador, que me permite volver a traballar en formato arquivo depende desa actividad, ou save final, é dicir, que o final, o guardado final, como que me convertirá, como vais a ver, nun PDF, que será o arquivo que vais a cargar novamente. Save final, los metáis, PDF, cargar, ou guardar, perdón. Vamos a guardar. E o arquivo foi guardado. E, por lo tanto, finalizamos xa este. Ben, o resultado final o vais a ver aquí. Historia. Perdón. Timeline. E temos un formato PDF. ¿Ves? Timeline, los metais, o título, o autor, os diferentes
que os establecimos e fixerados a descripción o texto que fixemos pois nas herramientas. Ben, pois isto todo, espero que vos sea fácil de facer, se vedes 2 minutos leva a facer este traballo, se queredes un poquinho máis para a preparación previa, pero é un traballo moi fácil de facer e que dará resultados, a veces, que bastante vistas, de acordo? Un saúdo. Agora é o vosotros. Vémonos.